Eu teño que recoñecer que me sorprenderon un pouco as manifestacións, e as visitas e as declaracións que antes se fixo sobre a Ponte da Barxa, non? Bueno, é curiosa a historia deste proxecto, non? Este proxecto foi un proxecto que, mentras a Confederación Hidrográfica estuvo en más do PP, en más do, perdón, mentras o Concello estuvo en más do PP, a Confederación Hidrográfica, perdón, non quixo saber nada deste proxecto. Mais ben foi todo ao revés, non solamente non axudou, senón que puxo todo tipo de obstáculos técnicos, ata o punto de que había un convenio entre a Xunta de Galicia e a propia Diputación, un convenio bianual, que acometía a totalidade das obras, do coste das obras, pero por diferentes cuestións, sobre todo técnicas, de que pois non foi posible. Bueno, resulta que agora é moi curioso, nós non cambiamos para nada esa actitud, e resulta que cando hai un cambio de color político na alcaldía, de repente a Confederación fai un convenio e asume o coste e desatranca todo o proxecto, non? Ben, hasta aí, cada un que faga a valoración que queira. Pero o que si non me parece xa mal é que ese proxecto que foi pagado por a Diputación e que agora o Concello di que o resto, o 80% pon a Confederación, moi ben, antes non quixo poñer nada e agora pon o 80%, me parece perfecto. Pero o que me parece moi mal é que o Concello, o 20% que pon o Concello, o pon a Diputación. Os 138.000 euros os pon a Diputación. Entonces, creo que non é leal que cando se acomete un proxecto como este, se asuma un proxecto e che dan o proxecto, tens que poñer o 20% e ves petar urgentemente na porta da Diputación porque non ten financiación, a Diputación asume, porque asumiu sempre a estrategia dese proxecto e fai frente ao custe total do mismo, con unha subvención moi superior a que lle correspondería a ese Concello en razón do reparto que se lle correspondeu, asumindo íntegramente, se diga que o proxecto paga o Concello. Non, o proxecto paga o Concello con dinheiro que dá a Diputación íntegramente, non pon un duro Concello. Entón,